Os comedores escolares deberán ofrecer menús saudables os 5 días da semana. Trátase do último decreto aprobado polo Goberno español para cuidar a alimentación dos cativos, unha medida ben vista dende moitas familias que dependen destes comedores. Comidas saudables, peixe e froitas serán unha constante a partir de agora nos comedores escolares. Un decreto do Goberno exixirá aos centros servir estes menús aos seus comensais. A medida foi ben recibida por moitas familias que ven agora como os centros educativos porán da súa parte para contribuir á alimentación saudable. Bueno, pareceme moi ben. Eu penso que todo o que sea para acollar a saúde dos nosos pequenos, pois é o idóneo que debería cumplirse un pouco con todo, sí. Sempre que sea para mellorar a saúde dos rapaces, creo que está ben. Me parece bien, porque están mirando el bienestar de los pequeños. Me parece bien porque mi hijo se queda al comedor y cuando llega a casa a veces se queja porque no es tan saludable lo que les dan. A mí me parece perfecto. Moitos pais empregan o servizo de comedor a diario ante a imposibilidade de non poder atender a seus fillos á hora de comer. Eu teño o exemplo con el. Come todos os días no comedor e que é o idóneo que ali teña unha comida sana, aparte de na casa. É que ao final no colegio coas merendas e con todos, as medias mañás ou tamén todo sano, porque pasan moitas máis horas ali que con nós ao final. Sí, os menús, nos recibimos os menús e son totalmente saludables, fanos ali, estupendo. E agora en setembro, cando empece a escola, pois en principio tamén. O sea, eu estuve mirando as cousas que destes anos anteriores e sí que son, incluso as medias mañáns. Unha medida que chega nun contexto de aumento no consumo de comida rápida e alimentos lixo. Por iso, quenes cuidan a alimentación celebran que se aposte pola saúde. Do xuventud, que as prisas, os traballos, todos temos moito que facer. Bueno, todos non, nós xa non, pero habría máis peixe, máis verdura, máis fruta. Sí, a veces sí. Por salir del apuro, pues preparamos algo rápido y les damos. No siempre, pero de vez en cuando. Sí, eso sí. Tendría que ser una comida variada, tendríamos que hacerlo, pero a veces por el trabajo y eso es un poquito más complicado.